Estamos aquí con Mulleres Salgadas, esta asociación única que representa as mulleres do sector pesqueiro que nace por esta necesidade de que teñan unha representación as mulleres que tanto traballan e traballaron polo mar. Con este premio queremos homenaxear as nosas nais, avoas, a toda unha xeración que dende cativas tuveron que traballar arreo, con traballos pesados, mal remunerados, nunhas condicións que hoxe son impensables para todos nós. Mulleres que loitaron polos seus dereitos, aínda tendo a unha gran maioría en contra, como veciños, familia e amigos. Gracias á súa valentía melloraron as nosas condicións, moito, pero aínda nos queda un largo camiño. Pepita, Carmen e Rita van a recibir o noso recoñecemento, a nosa admiración, van a recibir aquilo que merecen, e con elas todas as mulleres do mar. E eu creo que este é un acto certamente moi fermosa. Fun con personas maiores, pois eran miñas nais, amás pasaban, xa eran casi abuelas. Moito me enseñaron. Este premio é para todas elas. É o premio. Quero dedicar a todas as mulleres daquela época que traballaron ainda máis que a mí. Moitas traballaron máis que a mí. Este premio non é meu. É para todas as miñas compañeiras. Este premio eu dedico-lo a elas. Parabéns a Mulleres Salgadas por esta valentía, por este traballo diario, polas reivindicacións que estades a levar a cabo e por encher a provincia de Pontevedra de a loita por unha causa xusta. O meu amor é José, o meu amor é José, anque me piquen, anque me piquen no pé.